Estamos na praia da Lavajeira, unha moi nosa, moi local do Grove, donde nos encanta vivir. Eu antes era un bicho de fútbol, por enfermedades, lesións, artritis, estas historias, acabín caindo un día nas garras do surf, entonces decidín probar. O surf é o momento, non, do día. Ir á playa é necesario. Organizamos a agenda en función do mar, da marea, do vento. A Trigo conozco de toda a vida do barrio, eu vivía xusto moi cerquiña da carpintería. El empezou un pouco antes que a min a facer surf, enganchei con el máis amistad na playa, e a raíz de aí, sí, coincidimos e liámonos un ou outro para entrar neste mundo. Sí. Empezamos con a tabla habitual, non, o uso de fibra, e el un día apareceu cunha tabla de madeira, e hostia, chamaba a atención, era un cacho bicho grande, pesadísimo. Díxome, jode, fai a túa tabla de madeira. E como sempre, o de Trigo, isto faise, isto facémolo. E vale, como se fai? Explícame. Que a través da delineación e deste tipo de programas, pois se podía economizar o traballo e facelo máis perfecto, fixémolo así. A raíz de aí foi todo. Sempre me gustou todo este rollo de facer as cousas para mans. Relájame. E recordo facer xa aquela tabliña de 2 tablas que fixera, de skimboard. Pois mira, igual foi ese o germen, pode ser. A estabilidade que ten a madeira, como se comporta, non é comparable co surf en fibra. Estéticamente son, para o meu gusto e para a maioría da humanidade, son máis bonitas polo peso e polas características que ten o noso material. Son especiais. É sensitivo, casi che diría. Despois de pegar peza por peza, non, vas montando as cuadernas, a alma, os cantos, un por un e tal. Unha vez que tapas e empezas a lijar eses poucos cantos que están ainda sin afilar, colle ese punto xa de tabla, diste, hostia, ahora aquí aparece. Cando antes era un cacho de madeira mate e sucio, aí xa colle vida. Mira, estou dicindo que tiña piel de jaliña. A todos o mundo que nos pide a veces un consello, que nos quere comprar unha tabla, decimoslle, primeiro proba. Temos nos material de sobra no taller para que a xente probe. E logo, en función do que probe, ao mellor non lle gusta. Se fóramos a un festival en Asturias, en Carabia, estábamos recollendo o material para marcharnos e facernos o viaxe de volta, que é o peor de todo, e un paisano pois dixo, eu levame esta tabla. E quedamos, que acaba de pasar? Porque non tiña nin precio a tabla. Que está pasando aquí? Foi insuperable a sensación. Neste punto estamos para cousas por encargo e para nós, non enfocamos como negocio. Os clientes que solemos ter é xente que sabe o que queres. Nunha das tablas que fixéramos fai moito tempo e foi aproveitando o fondo dun armario. Procuramos, sobre todo dentro da carpintería, pois reciclar para o taco da cola, xa sea para o mellor para facer un remo, resinas tintadas de un compañeiro que fai as súas quillas e o mellor pois el dá nos restos de resina desas quillas, esquiniñas, e nós de aí compoñemos con madeiras pois outras quillas. Entonces procuramos non tirar nada. Sí, claro, eso é, pero bueno, sí que escapamos bastante dese término porque está un pouco manoseado. Escapamos deses matices, de lo bio, lo eco, la moda, sempre estamos funcionando. O meu compañeiro sempre di, isto faise. É verdad, isto na carpintería é o mítico, isto faise, e ao final facémolo. Men as caixiñas para o packaging, non, das quillas tamén facemos tablas con cuero, monederos, carteiras, con forros e a soporte para tablas, personalizados, como trofeos, que facemos moitos trofeos tamén para eventos e campeonatos. A verdade que facemos de todo. Eu creo que a próximo artículo vai ser unha bici. Con Good is Good cruceime nas redes sociales e vin varios vídeos con moito gusto, carpinteiros, artesanos e tal que vin por aí. Chamoume a atención para facer isto, era cuestión de tempo. Que mensaxe deixaría flotando nunha botella? Pois que cada un faja o que se sinta feliz, que non hai máis, que estamos 2 días, e se vas a estar encabronado facendo o que non che gusta, non ten sentido nada desto. Entonces que cada un faga o que o realice, o que este feliz, e que pelee porque lle salga ben, evidentemente. Eso é, Camiño do Río.